Bueno, se algún de vos leu o artigo que mandei onte, seguro que xa sabedes o que vou comentar un pouco, pero para que non o leu, vou comentar ese artigo escrito na Voz de Galicia por Adolfo Abel Vilela, un historiador moi importante de Lugo, que fala da antiga parroquia de Recatelo, unha parroquia grande que houbo aquí, que se especula que a igrexa que había estaría probablemente no inicio do Carril dos Loureiros, que está aí diante, onde están comezando as obras de peonalización. Esa antiga parroquia abarcaba un espazo moi amplo. Agora vou falar un pouco de toponimia antiga e actual, porque tamén vai cambiando. Como? Entón, esa antiga parroquia de Recatelo, como dixen ao principio, chegaba ata o río Miño. Por exemplo, os baños romanos, termas romanas, se lle chama das dúas maneiras, pois formaba parte dese antigo barrio de Recatelo, desa antiga parroquia de Recatelo, incluso zonas de Magoi, e para este lado xa moito máis, digamos, o Carme, Pousadela, incluso parte do que era antiga, que despois foi, a parroquia de Abuín. Este Abuín sería un pouco a zona onde hoxe coñecemos a Bella, barrio de San Antonio, Residencia, toda esa zona antigamente era Abuín, ¿no? Pois bueno, digamos que Recatelo, eu agora estes anos que se falaba do proxecto Mura Miñae, que era un proxecto do Concello para conectar a muralla co Miño, pois ese proxecto era tal cual a antiga parroquia de Recatelo, o que une a muralla co río Miño, toda esta zona, ¿no? É certo que agora, por como se foi desenvolvendo a cidade, parece que Recatelo quedase neste triángulo que hai aquí, ¿no? Así, bueno, digamos, Cidade de Viveiro, Ronda da Muralla, Rúa Vilalba, e despois a rúa onde están os, bueno, o Instituto Masculino e os xalets que hai por ali. Parece que quedara reducido aí, non? Pero antigamente foi moito máis amplo. Por eso hoxe, como temos 3 horas de paseo, eu quería levar un pouco a memoria, o sea, levar un pouco a vista atrás e percorrer esa antiga parroquia inteira, non? Ademais, ao final do paseo é cando máis imos ver toda esta parte do parque, así que agora vou vos levar cara a este lado, para ver si vos gusta.